Cuidado, Cuidado quen nos visita hoxe. Cuidadiño. Un home con experiencia, con bagaxe. Un home... Dis o seu nome e apelido, automáticamente todo o mundo o coñece. Por diferentes circunstancias, moitas delas pola vida pública que tivo. Jesús Palmou, benvido. Moitas grazas, un placer estar aquí. Benvido a esta casa e benvido despois dunha noticia. Íbamos facer esta entrevista hai algún tempo. Sí. Pero bueno, ten unha axenda aínda complicada. Bueno, estamos facendo hoxe. Sigo con actividade. Sigue con moita actividade. Sí. Bueno, acaba de formar parte da Academia Española de Jurisprudencia. Sí, Real Academia de Jurisprudencia e Legislación de España. Exactamente esa é a denominación. Ese é o nome. Que é isto? Que, claro, para vostede é o seu mundo, pero para o común soa moi... Sí, bueno, efectivamente, e para min tamén foi unha gran honra cando no ano 2019 pois me comunicaron que me nomeaban académico correspondente. Foi agora cando, pois dei a conferencia de ingreso e, en consecuencia, pois me deron o diploma, o título de académico. Por lo tanto, no ano 19 nomearonme e agora no ano 2025 pois ingresei e xa coa entrega do correspondente, título de académico correspondente desta importante academia. Pois sí. Fixe un discurso vinculado a Cervantes. Sí. A xustiza que aparece... Bueno, explíquemo vostede, porque... Vamos a ver, na obra de Cervantes, pero moi especialmente no Quijote, ten unha enorme presencia o dereito e a xustiza. De tal maneira que fixo que moitos estudiosos de Cervantes, moitos cervantólogos, pois se preguntasen, tivesen a dúbida de se Cervantes pois había estudiado dereito, se tiña coñecementos teóricos de dereito. Hoxe, pois todo o mundo ten claro de que non estudiou dereito, que non tiña coñecementos, e que, polo tanto, pois, digamos, a súa introducción no mundo xurídico, no mundo do dereito, no mundo da xusticia, venlle máis por razón, digamos, de a súa familia e a súa propia traxectoria vital, non? Seu avó, seu pai tuveron problemas ca xustiza, el tuvo problemas ca xustiza, estuvo na cárcel, e todo eso pois fixo que, pois tuvera coñecemento destos temas do dereito da xustiza e que o levara pois a súa obra literaria, especialmente no Quijote, en Don Quijote, en donde, como digo, hai unha presencia enorme de todo isto, ¿no? Da xustiza e do dereito. Do dereito e da xustiza, sí, por suposto. Unha crítica importante á xustiza do momento, frente ao que el considera a xustiza do pasado, pois unha xustiza sinxela, pero unha xustiza máis xusta que el percibe na súa época. E xa que estamos, xa que me deixa aí casi antes unha xustiza sinxela, e agora, que nestes tempos, que visión ten? Vostede está dentro, a xustiza. Que visión cree que ten os demais, e vostede que está dentro... Sí, vamos a ver, eu fui un abogado de 19 anos, teño... Medalla de ouro da abogacía, bueno, en fin. Sí, ben, eu teño un moi bo criterio da xustiza, da independencia da xustiza, da independencia do poder xudicial, que é un dos tres poderes do Estado. Hoxe o que acontece, pois que por unhas razóns que se dan, razóns especiais, feitos especiais, pois parece que por unha banda se pretende pois decir, no, isto é que hoxe non existe independencia xudicial, está aí na rúa de que, pois a xustiza actualmente pois está actuando con criterios ou con falta de criterios de independencia. Eu, embargantes, o coñecemento que teño como cidadán, pareceme que a xustiza está facendo o seu traballo, que é o que ten que facer. E, lóxicamente, pois, parece razonable que os afectados pois non lles guste, non? Pero eu coido que, en xeral,
e sobre todo eu me refiro en xeral aos xuíces que administran xustiza, eu creo que son persoas que actúan con independencia de criterio e, por suposto, vamos, sin lugar a dúbida. Moitas veces é moita trifulca política tamén, non? A Claro, xustiza, as decisións, evidentemente. sí, non? Bueno, va a ser, en este intre, pues claro, existe na xustiza pues moitos casos que están relacionados co mundo da política, con personas e personalidades do ámbito político. E iso, lóxicamente, fai que, bueno, pues este aí no debate tamén pois esa actuación da xustiza, porque os afectados dicen no, é que realmente que a xustiza non está actuando con criterios de independencia, non? Senón con criterios políticos. Bueno, eu repito, en xeral, o coñecemento que eu teño, lóxicamente, que eu penso de calquer xurista que non está metido nos procedimentos, pois eu incuido que a xustiza está facendo o seu papel. Vostedes síntese máis xurista, máis político? Bueno, eu síntome máis xurista. A miña vida laboral estuvo moi relacionada co mundo xurídico, co mundo da xusticia. Eu, lóxicamente, estudiei Dereito, fun 17 anos abogado en exercicio, fun inspector da policía nunha actividade tamén moi relacionada co mundo do Dereito e da xustiza, fixen o doutorado en Dereito, estuve no Parlamento na comisión que elaborou a Lei do Dereito Civil de Galicia e fun un dos relatores da ponencia, concretamente o coordinador. Estuve no Consello de Contas de Galicia tamén, estuve pola miña condición de xurista que se requiere que sea un xurista reconocido prestixio. É dicir, que tuve unha actividade moi relacionada co mundo do dereito e co mundo da xusticia. Incluso na miña actividade política, porque, claro, fui un conselleiro de xustiza. Cuidado. Evidentemente. En dúas etapas? En dúas etapas, se non lembro mal, non? Fun unha primeira etapa desde o ano 96 hasta o ano 2000. En ese ano 2000 Fraga pídeme que pase a ocupar a Secretaría Xeral do Partido aquí en Galicia. Daquela era incompatible, en consecuencia deixei a Consellería e, lóxicamente, atendendo a petición de Fraga, e funme ao partido. Logo, no ano 2002, esa incompatibilidade desaparece, logo Fraga volve a chamarme outra vez para a Xunta e volvo outra vez para a Consellería de Xusticia. Estou hasta o ano 2005, que cando, nas eleccións o Partido Popular perde a maioría absoluta, non perde as eleccións, pero perde a maioría absoluta, e Fraga... Ese bipartito que vivimos... Ten o bipartito, e, polo tanto, eu sigo no Parlamento de Galicia hasta o ano 2006, pero xa non no goberno. De que se sinte máis orgulloso dese espazo importante da Consellería de Xustiza, de Interior, ese logro de modernización, ao final, non? Sí. Vamos a ver, eu síntome moi orgulloso de haber estado na Xunta nesa época, en esa consellería en concreto, non? En definitiva, orgulloso de haber servido a Galicia. Vamos a ver, eu tuve na primeira etapa Xusticia, Interior e Relacións Laborais. É dicir, a Consellería, o que logo foi Consellería de Traballo. Entonces, en Xustiza, naquel momento, pois puxemos en marcha o plan de modernización de infraestructuras judiciales. Fixemos e modernizamos edificios por toda Galicia. Foi unha labor extraordinaria, despois de conseguir as transferencias, que o primeiro que fixen chegar á Consellería foi as transferencias de Xusticia para a Xunta de Galicia, e nesas transferencias exixín que se nos dera o diñeiro necesario para facer frente ás necesidades, moitas necesidades que tiña a xusticia galega en ese momento. Efectivamente, fixeron unha transferencia importante e así pudemos facer edificios que hoxe están por aí en todas as cidades, pero tamén en moitas vilas de Galicia. E logo, en materia de relacións laborais, conquerimos en esa etapa o primeiro acordo no que participamos a Xunta de Galicia, a Consellería, participaba os sindicatos, participou tamén comisións, a UGT,
E a CIGA participou, pero, bueno, ao final non firmou acordo. E este tamén os empresarios, a Asociación de Empresarios de Galicia. E conseguimos un acordo polo crecemento e o emprego, que foi o primeiro acordo que se consigue en unha comunidade autónoma e que fixo, por exemplo, pois que tivera unha repercusión, que saliera, pois nos espería na prensa nacional, e incluso recordo unha reportaxe na Vanguardia de Cataluña, tal, e ao pouco tempo, pois celebrábase en San Sebastián o curso da Universidade Menéndez y Pelayo, e chamáronme para que participara no curso, facendo, lógicamente, bueno, pois unha valoración de como se había obtido ese acordo, yo que supoñía, pois, para Galicia ese acordo, un acordo, de logo, importante, que, bueno, pois é un orgullo para todos, non para min, sino para min e para todos os que participamos, sindicatos, empresarios, e, por suposto, pois, para o presidente da Xunta, que era Manuel Fraga en aquel momento. Xenio figura, Manuel Fraga. Sí, por suposto que sí, un home con unha enorme capacidade de traballo, un home con unha dedicación total á vida pública, un home, lógicamente, íntegro. E, bueno, pois, como toda persona, pois, tamén cos seus defectos, un home impulsivo, en fin, pero que eu, pois, estou moi orgulloso de haber compartido a miña vida política, de haber, bueno, pois, estado a súa beira en esos anos en que estuve na vida política na Xunta. Entendo que o Partido Popular, como calquera outro partido, ten distintas sensibilidades dentro do propio partido, non? Dentro dun conxunto, pero... Como ve o Partido Popular de agora, de antes, o de Manuel Fraga, o de Feijóo, o de Rueda? Segue contando coa maioría do respaldo dos galegos, eso sí. Sí, vamos a ver, a chegada de Fraga a Galicia, pois fixo que, digamos, o centro dereita e o galeguismo se integrasen e, en consecuencia, pois, bueno, conseguise un amplio espectro na sociedade galega. Bueno, pois Fraga tuvo 4 maiorías absolutas, non? Eu cuido que foi moi importante que Fraga, ao chegar a Galicia, asumise precisamente ese galeguismo, un galeguismo que eu digo que é sentimento especialmente, é dicir, un galeguismo de amor a Galicia, amor á nosa cultura, amor á nosa lingua, pero un que vostede galeguismo... defendeu sempre. Sempre, pero non un galeguismo independentista. Nós somos galegos, somos galeguistas, pero estamos dentro de España. E eu cuido que eso, pois, calou na sociedade galega, e eu cuido que é un pouco a mesma línea que está seguindo actualmente o partido. Creo que, ademais, cometería un erro grande si abandonase esa línea, digamos, de partido de centro-dereita, e partido, por suposto, galeguista, de sentimento galeguista, de amor á terra, de amor á cultura, de amor á lingua, etc. E a defensa dentro do noso territorio, defensa destas cuestións. Como ve a Feijóo no salto á política nacional, liderando o Partido Popular nacional? Bueno, lóxicamente, el tocoulle ese papel. Eu me imagino que se houbera sentido máis cómodo seguindo aquí en Galicia ao frente da Xunta, pero, bueno, tocoulle ese papel complicado, ese papel difícil. A mesma chegada, pois, bueno, ten os seus problemas, chega como consecuencia de que, bueno, pois hai un problema dentro do partido, que se ten que ir, bueno, pois o anterior presidente, chega el, bueno, e ele está aí, pois, lógicamente, facendo o seu papel, e agora, pois, serán os cidadáns nas próximas eleccións xerais, cando as haxa, pois os que digan se realmente, pois, estivo no camiño correcto ou non. Eu entendo que sí, que está, pero iso teñeno que hablar os cidadáns, iso veremoslo nas próximas eleccións xerais, claro.
E como ve o goberno actual de España? Pois eu vexo con preocupación, é dicir, a situación, cuido que, bueno, pois este entendemento cos independentistas de Cataluña, etcétera, que eu entendo que en moitos casos pois modulou o que foi a acción de goberno en determinados aspectos. Pois eu cuido que iso non é bo para o país, e esa é a situación que temos, é dicir, un goberno sin maioría, e que quizáis requeriría que o goberno estivese máis, se achegase un pouco máis á oposición, en este caso á oposición ao Partido Popular, porque eu entendo, e teño dito sempre, que en política o diálogo é fundamental, porque hai poucas verdades absolutas en política, e lóxicamente do diálogo, de falar, pois lóxicamente un pode chegar a conclusións máis importantes desde o punto de vista dos intereses xerais do país. E bueno, eu entendo que neste intre, pois, eu entendo que casi non hai pois ningún tipo de diálogo, entendemento entre o Partido Popular e o goberno, e cuido que o goberno debería de achegarse máis, inclinarse máis cara ao Partido Popular para ver de conseguir pois o seu voto en algunhas cuestións. Non se está vendo. Hai unha división moi importante entre o PP e o PSOE, os dous grandes partidos. Exactamente. Eu cuido que aquí deberían un pouco tomar nota do que está acontecendo en Alemania. É dicir, que os dous grandes partidos, a dereita e o centro-esquerda, pois, bueno, pois póñense de acordo para gobernar. Eu cuido que aquí podía buscarse, ou polo menos tratar de buscar unha fórmula similar. Pero non se descartaría? Vostede pensa que podería darse ese caso? Pois eu penso que sería bo que se dera ese caso pensando nos intereses xerais do país, non pensando en min, sino pensando no país, non? Eu cuido que sería interesante, pero bueno, que se dea ou non se dea, lógicamente, pois o tempo dirá. Imos ao Parlamento, como ve a Rueda? Que leo súas virtudes e algún defecto se ten, que terá como todos. Vamos a ver, eu, lógicamente, tuve a Rueda ao meu lado, pois primeiro como xefe de gabinete, despois como director xeral, é unha persoa moi capaz, unha persoa tamén con moita dedicación, e eu cuido que está facendo un papel que está facendo o seu papel. Coido que así o está apreciando a ciudadanía, que así o están apreciando os galegos. Eu como ciudadán en este intre, que xa non estou, digamos, na política activa. Por eso que pode falar con máis. Evidentemente. E que ademais, pois, teño contacto contacto ca sociedade desde esa posición, digamos. Pois eu cuido que a sociedade galega en xeral, pois considera que Rueda que está facendo un bo papel. Bueno, lóxicamente, as pasadas eleccións pois foron en esa línea, deronlle uns resultados ao partido, sendo xa el o candidato á presidencia da Xunta, importantes. E parece que, bueno, pois siguen en esa mesma línea. Eu cuido que é unha línea de acerto, é unha línea que realmente pois debe seguir un goberno. Cuido que aquí, en este caso, ainda que con maioría absoluta, pero tamén con diálogo, etcétera, que sempre pois pode mellorarse o tema do diálogo, pero polo menos hai un intento de achegamento entre todos. E a oposición, como a ve? Sin personalizar, ou se quere personalizar, pero temos unha oposición á altura en Galicia? Sí, a oposición está facendo o seu papel, lóxicamente. Bueno, facer a oposición que frente a un goberno con maioría absoluta,
comprendo que non é fácil, non debe ser fácil. Bueno, eles están facendo o seu papel, por unha banda o Bloque Nacionalista Galego na línea de sempre, lógicamente unha línea que eu non comparto, posto que eu, como digo, son un galeguista, pero non son nin, por suposto, independentista, nin separatista, nin coido que ese sexa o que realmente Galicia necesita. Pero, bueno, tamén en determinados aspectos vexo pois, unha línea tamén moderada, etc. Bueno, e o Partido Socialista, pois aí tamén facendo o seu papel, non? Cal foi o momento máis peliagudo? O Prestige? Non sei. Vamos a ver, o Prestige foi, de logo, na miña etapa política, pois foi o momento máis complicado, máis difícil. Eu non estaba nese intre no goberno, era secretario xeral do partido, pero sí que me tocou participar dun xeito moi activo en todo o problema, incluso a través dos medios de comunicación, etc. Bueno, foi, primeiro, un problema complicado, un problema difícil, en donde, bueno, pois, chegou ás nosas costas, pois, o que chegou, bueno, tamén é certo que foi un feito que desde a oposición se tratou de utilizar políticamente, con aquilo de nunca máis, como si realmente pois fora unha culpa do goberno de Galicia ou do goberno de Madrid, pois que se tuvera producido ese feito. Eso foi, lógicamente, un barco que vai por aí e que rebenta e que... Bien, que despois se alonxa, se non se alonxa, etc. Bueno, esa é unha cuestión que daquelas foi moi discutida, que a oposición utilizou políticamente dun xeito moi reiterado, pero que eu cuido que o goberno fixo naquele intre o que debía de facer, porque, dicir, achegalo á costa, un petroleiro nesas condicións prende petróleo, a que costa se achega? Eu recordo cando lle preguntaban a Paco Vázquez, bueno, podía chegar á Coruña, e dixe Paco Vázquez, de ninguna maneira, claro, pois nin a Coruña nin a ningún outro sitio. Pero bueno, foi un momento complicado, foi un momento difícil, pero que non tivo para a oposición, digamos, o resultado que agardaban, porque despois, inmediatamente despois do Prestige, hai unhas eleccións municipais, unhas eleccións locais, en donde precisamente o Partido Popular ten maioría nos concellos máis afectados polo Prestige. Bueno, aí está a cuestión. Como ve o tema Altri, que é outro dos temas que está en boga? Coñecemos que se lle negou por parte do goberno unha partida económica para que sexa unha realidade en Palas de Rei. Como ve vostede este proxecto do que moito se está a falar? Sí, efectivamente. Vamos a ver, eu, primeiro, non teño un coñecemento profundo sobre o tema. Vamos a ver, se realmente o proxecto non supón para Galicia ningún tipo de perxuízo medioambiental, pois eu cuido que merece o apoio e o respaldo de toda Galicia e, por suposto, de todas as formacións políticas. Si, pola contra, hai perxuízo medioambiental, entón, cuido que hai que botalo fora. Eu non teño ahora mesmo coñecemento para decir, pois sí, vai haber perxuízo, vai ter perxuízo, en fin, escoito, pois a que din unha cousa, escoito a que din a outra. Eu cuido que a Xunta de Galicia pois aí ten unha enorme responsabilidade e a que realmente ten que ter claro de que para que eso se instale aí, de que efectivamente non vai haber perxuízo medioambiental, non vai haber contaminación das aguas, non vai haber contaminación da ría. Para min eso é fundamental. Hai algunha fisura pola que Jesús Palmou volva á política? Algún de forma activa? Non. Eu deixei a política por vontade propia. Estou absolutamente convencido de que o fixen no momento en que debía facelo, despois de haber estado 20 anos no Parlamento de Galicia, haber estado 10 anos no goberno de Galicia,
no momento ademais en que Manuel Fraga pois deixaba a política con quen eu pois había compartido todos os meus anos nese mundo. E a partir de aí, pois, lógicamente, fixen outras cousas, estive no Consello de Contas de Galicia como conselleira, como presidente, logo fixen a Academia Xacobea, constituín a Academia Xacobea, estou traballando pois aí na nova lei, na modificación da Lei do Dereito Civil de Galicia, agora son membro do Consello da Cultura Galega, en representación da Real Academia de Xurisprudencia de Galicia, e estou... Que non se aburre tampouco. Non, actividade teño actividade, estou ademais na Fundación Galega contra o Narcotráfico, unha fundación importante que se creou fai xa moitos anos, na que eu participei precisamente na súa creación, no seu momento. Estou na Fundación Amigos de Galicia, estou como xuiz protector en unha institución importante que se chama Fundación Figueroa, unha fundación do ano 1700 e pico, unha fundación nacional que logo foi transferida á Xunta de Galicia, ou sexa que estou activo, pero non no mundo da política. Ten tempo para os 8 netos que me dixo alguén que ten? Pois sí. Porque os netos tamén ocupan o seu Tamén ocupan tempo e procuro, pois, de feito, agora esta Semana Santa, pois estivemos todos alá polo sur. Ah, sí? Sí, os fillos, os netos, os 8 netos, por suposto, a miña... Porque cantos fillos ten, Jesús Palmou? 3. 8 netos, 3 fillos. Exactamente, o sexa que cumpriron. Pois sí, a verdade que sí. Outro dos datos que me dixeron, xa entrando na recta final, que vostede tivo un grupo de música. E vostede participou nun concurso cun tema composto por vostede en galego. En galego. Sí, vamos a ver, eu fixen o Instituto de Medina del Campo, fixen o bacharel superior, porque era un bacharel técnico, en Galicia non había naquel intre onde facelo. Entón eu fixen o bacharel elemental en Lalín e logo fun a Medina del Campo. E min gustame moito a música, desde sempre, xa de pequeno eu cantaba, eu vivín aquí en Santiago, na Rúa Nova, e recordo que os clientes do bar de meu pai, pois a veces me daban uns patacóns para que lles cantara ali cancións de... Bueno, cheguei a Medina, iba a clases de música, e ali, pois, integreime en un grupo musical que se chamaba Os Juniors. E a primeira actuación tivémola o día de Santa... Pero vostede era o cantante? Eu era o cantante, sí, eu era o cantante, tocaba a guitarra ritmo, pero o meu fundamentalmente era Os cantar. Juniors. Era cantar, Os Juniors. Entonces, a miña primeira actuación foi o día de Santa Cecilia, ali nun teatro que hai en Medina, chamase o Teatro Olimpia, e ali cantei unha canción de Juan Pardo que se chama Charanga, cantei unha canción de Juan Pardo en galego, que el tiña en galego en castelán, a de O Tren, de Andrés do Barro, e cantei de Víctor Manuel e do abuelo Víctor. Esas foron as 3 primeiras cancións, porque ali, lógicamente, actuábamos moitos grupos, porque era o día da patrona da música, e nós, pois, tiñamos 3 actuacións, e eu, pois, cantei esas 3, 2 en galego, e unha en castelán, a da abuelo Víctor. E tamén compuxo algunha, escribeu cancións propias. Despois escribín unha canción para participar nun concurso, non? Nun festival. Concurso, sí, Festival Nacional da Canción Xuvenil Española, que se celebraba en Palma de Mallorca. Entonces eu fixen unha canción, compuxen unha canción, música e letra, da que a música me escribiu o meu profesor de música, que era o director da banda de música de Medina del Campo, e a canción titulábase Un día volverei. Lembra un pouco a letra, Jesús Palmou, como para que entone aquí un anaquiño? Vamos a ver. A canción, o estribillo, que dicía: Un día volverei para nunca máis marchar, e contigo serei o rei do noso lar. Logo, un día volverei para nunca máis marchar, e conmigo serás a reina do fogar. Tratábase de, un galego que, por razóns que lógicamente pois estaban na emigración galega, a falta de traballo, pois tiña que emigrar. E emigraba pensando en que a emigración era temporal, que un día volvería, e lógicamente volvería ás veces non ocurría, evidentemente.
xa en esa época a emigración xa era máis a Europa. Entón eu xa non Xa non pensaba... tanto América Latina... Exactamente, entón a emigración a Europa era efectivamente... Suiza, por aí, os emigrantes iban, pasaban uns anos e a gran maioría pois regresaban. Bueno, pois esa canción presentei no Festival Nacional da Canción Xuvenil, e despois non fun a Palma de Mallorca porque... non foi, ao final? Non, ao final non participei porque solamente lle pagaban os gastos de desplazamento e estancia o finalista e o gañador. Os demais, cada un tiña que pagar. Cada un tiña que apoquinar. Sí. E eu, pois, lóxicamente, tiña entre problemas económicos para facer frente a eso. Entón, o profesor... Cantos años tiña vostede? Lembra máis menos? Sí, 17 anos. 17? Sí, sí. Claro. Entón, o profesor de música, pois, díxome, bueno, que era, como digo, o director da banda de música de Medina, díxome, bueno, yo si quieres me encargo de los gastos y después me tal. No, mira, yo no me arriesgo porque para mí es un honor participar, pero yo sé que non vai a ganar e, por lo tanto, pues, en fin. Ademais, o feito de que a canción fora en galego, pois nun festival naquela época, pois unha canción en galego nun festival nacional. Restaba quizás máis que sumaba, non? Sí, cousa que afortunadamente a día de hoxe... Sí, efectivamente, pero naquel intre, pois eu cuido que ese feito restaba. Un par de apuntes últimos. Cantas plumas estilográficas ten Jesús Palmón? Pois teño... Porque me dixeron que lle gusta... Sí, teño a colección completa de estilográficas de escritores de Montblanc, que son, hasta agora, porque cada ano sale unha. Entón, eu empecé a coleccionar no ano 92. A mí no ano 92, un cliente, eu era abogado naquela época, un cliente do despacho, cando ven lle dou a sentencia, pois inmediatamente me trae unha pluma Montblanc, que era a segunda de escritores. O ano seguinte, o día do meu cumpleanos, me regalan outra. E a partir de aí, pois eu fun comprando, e efectivamente teño a colección completa de plumas de escritores, que ademais é unha edición limitada, é unha edición, valorada e importante. Cantas son, máis menos? Pois son, vamos a ver, desde o ano 92... Ata hoxe? Son de letras, Jesús, pero unhas cantas. Desde o ano 92, 2002, 2012, 2022, pois son 30 e pico plumas. Co seu valor, Sí, sí. E logo teño outra, que tamén ten moito valor, que é unha pluma que se fixo con ocasión de asumir un papa, o Papa Juan Pablo II, ao papado. Entonces, a Santa Sede fixo unha pluma estilográfica conmemorativa, e esa tamén a conseguí. Alguén me dixo, xa esta é a última, Jesús, para que continúe, que sei que ten outras obrigas. Non deixes marchar a Jesús Palmou, o señor Palmou, sen que anuncie a data da saída do libro que leva tempo escribindo. Por lo tanto, ou hai data ou queda neste estudio. Vamos a ver, mira, son memorias ou é un libro... Vamos a ver, é un libro que por unha banda, lógicamente, ten unha parte de memorias, pero logo ten tamén unha parte de ensaio, valoración que eu fago de, a vida política que eu vivín, non? Eu cuido que é un libro interesante, no que levo traballando moito tempo, que teño xa rematado e que pasará agora, despois de unha última estruturación xa para o prelo, pois eu calculo que antes de verán, pois que... Temos data, entón, temos data. Non, data non. Non, data non, pero bueno, período. Temporada. Pois pode ser antes de verán ou despois de verán, pero por aí, sí, exactamente. Ten título? Pois o título estamos aí, pero o título podría ser seguramente No Camiño. No Camiño, pois que é un pouco... Ben traído. No Camiño, en fin. Pero, claro, agora xa tiña que ser... Isto é primicia mundial, Tiña que ser un secreto, pero bueno, pode ser ese título, inda que, os ointes gardaránno como sí, supoño que sí. Jesús Palmón, moitísimas gracias pola cercanía, por resumir
brevemente ese legado que deixou como xurista, como político, e tamén pois querer entrar no capítulo máis persoal. Moitísimas gracias, é un gran placer estar aquí, de verdad. Unha aperta. Moita saúde. Igualmente. Graciñas. Grazas a todos, moi bo día a todos. Gracias.